quere escalar posicións. Ten marxe de mellora. Ante un rival da zona media, repetir vitoria na casa é imprescindible. Asentar o proxecto pasa por este partido. Lugo Atlético Osasuna B, domingo 11 ás 7 da tarde. Sigue o na G2 e a galega.gal. Competitivo. O Espiñedo ven un favorito. No Carballiño queren chimpar un dos líderes. A cita promete. Arenteiro Cultural Leonesa. Sábado 10, ás 7 da tarde. Podes velo na G2 e a galega.gal. Ourense CF asina unha temporada espectacular. Levan meses arriba. O Compostela está feito para ascender. A vitoria suporía un salto adiante. Hai moito aliciente. Ourense CF SD Compostela. O sábado 10 ás 5 da tarde. É partido para G2 e a galega.gal.